Algúns pensan que é por esta terra pura, brava, máxica, sen igual. Algúns pensan que é polo amor incondicional, porque temos as mellores nais e os mellores pais do mundo. Sempre aí, coidando dos nenos, teñan a idade que teñan. O certo é que se por algo somos recoñecidos os galegos no mundo, é por conseguir o que nos propoñemos. Danos igual, arte, música, empresa, premios Nobel, medallas olímpicas, conseguimos cousas posibles. E cousas imposibles, como gañar o mesmo Tour 2 anos seguidos. Ou sabelo todo, de todo o mundo. Usted que vai, o terceiro. E o que ibas con el que era? O teu mozo. Logo ti, de quen ves sendo? Conseguimos ser tan rápidos que non saben se subimos ou baixamos. Podemos gañar as partidas sen xogalas. Xa cho dicía eu. Somos incombustibles, porque aprendemos a facer as cousas sen queimarnos. Hai que meter os dediños, pero sin queimarse. Así. E podemos ser impermeables porque poucas veces nos mollamos. Se igual que che digo unha cousa, digo che outra. Usamos mellor que a ninguén o mando. A distancia. Podemos ser superefusivos, superdiscretos, superabundantes. Podemos ser super loli, super Paco, super Toñito. Porque todos, absolutamente todos, levamos un super galego dentro. E para sacalo, só temos que pronunciar a fórmula secreta. Malo será. Malo será. Valora o teu! Valorémolo noso! E nada poderá pararnos! Polos nosos pais! Pola nosa terra! Saquemos o supergalego que levamos dentro! E vivamos como galegos!